dun accidente marítimo pasouse a unha catástrofe porque houve unha incompetencia por parte do goberno, unha neglixencia, malas actuacións, mala praxe política a hora de abordar o accidente despois do SOS o 13 de novembro. Porque non había un plan de contingencias que valese para afrontar unha situación, é dicir, había unha carencia previa. Segundo, porque se minimizou, incluso por parte dos propios gobernos, dos propios poderes públicos, se minimizaba o que estaba pasando. Terceiro, porque había incompetencia. Era outra das palabras clave nas mobilizacións de Nunca Máis, a incompetencia, señalar a incompetencia dos poderes públicos, dos gobernos, da Xunta, do goberno central, que é quen tiña maioritariamente as competencias. É dicir, foron moi incompetentes. E por iso pasou o que pasou, e pasou o que pasou, foron máis de 60.000 litros vertidos, cando hai un SOS o día 13 de novembro, falábamos antes, e hasta 6 días despois o buque aguanta sin romper e sin afundirse. Pero neses días o que se fixo foi pasear o buque dun lado para outro, unha cousa que non teña os medios para afrontar unha situación crítica, unha crise medioambiental como estas, que é certo que non o sabía, pero que por riba minta sobre a gravedade da catástrofe, cando a xente máis o está vendo, está percibindo que o está tocando prácticamente, porque a xente estaba limpando as praias desde o primeiro día prácticamente, pois foi terrible, non? A primeira xente que saiu é a xente, a xente que estaba na costa, que vía que chegaba ese chapapote, os homens e mulleres do mar, a xente das zonas afectadas. Por aí houve unha primeira manifestación en Muxía, unha primeira chamada de atención, que foi o preámbulo da gran manifestación do 1 de decembro, que é a gran manifestación de Nunca Máis, aí hai cifras que falan 200.000 persoas, non sei, foi un colapso da cidade de Santiago de Compostela, das autoestradas ou das vías e das rutas que chegan ás estradas que chegan a Santiago, porque foi mogollón de xente que se tirou á rúa. A xente, as organizacións, colectivos de todo tipo, desde veciñais, xente do mundo da cultura, xente do mundo sanitario, aparte dos que foron os pioneiros da movilización do 1 de decembro, que tiñan que adherirse ao manifesto de Nunca Máis, un manifesto que obviamente pedía solucións, pedía que se abordase a cuestión ambiental, a cuestión socioeconómica, e ao mesmo tempo xa empezaba a pedir e a demandar responsabilidades políticas pola neglixencia, pola incompetencia a hora de actuar. E aí xa se puxo en marcha colectivamente todo o mundo. Creo que todos os colectivos, hai organizacións de todo tipo que existían no país, pois de pronto empezaron a pensar que podían facer para facer frente á catástrofe. Cando os poderes públicos fallan, pois apareceu, emerxeu, pois esa voz da cidadanía, esa voz do pobo que dixo aquí hai que facer cousas, hai que poñerse a limpar praias, hai que manter a protesta social, hai que empezar a petar en portas, pois xa no goberno de Madrid, xa nas institucións europeas, hai que mirar cuestións que teñen que ver desde o tráfico marítimo hasta a protección do litoral, hasta a defensa das costas, hasta factores ou elementos que fallaron naquel momento, non había un protocolo de actuación claro, non había un plan de contingencias, ou o que había non valía para afrontar unha situación destas. Entón a xente, como digo, iba un paso por diante das autoridades. Creo que foi unha das grandes leccións que se poden tirar pasados 20 anos do que foi Nunca Máis, do que foi a Marea Negra do Prestige. Había unhas autoridades, uns poderes públicos que non estaban actuando en consecuencia. Entón, iso claro que trascendeu ideoloxías, trascendeu maneiras de pensar, pero sí que había máis ou menos un obxectivo común, era minimizar a catástrofe como fose, pedir responsabilidades e pedir solucións a curto, medio e longo prazo, porque se sabía que efectivamente que as consecuencias
sobre todo o que significaba a nivel socioeconómico nun sector, o sector pesca marisqueo, tamén poderían ser moi importantes. Tamén se vía que aquí houbera como unha especie de débeda histórica sobre a seguridade marítima que nunca se daba cumprido ou nunca se daba satisfeito, que non era a primeira marea negra, que levamos unha experiencia de cada 7-10 anos ter unha marea negra ou senón un accidente dun buque con mercadorías perigosas dos miles que pasan diante das nosas costas todos os anos e crear ese estado de desacougo emocional de toda unha sociedade. Entón, había que poñer solucións tamén a eso, había que poñer solucións incluso estruturais no que tiña que ver a seguridade marítima, e iso competía máis alá incluso do goberno da Xunta, do goberno central, competía incluso ás institucións europeas. Ou se esa xestión sigue centralizada en Madrid, é difícil, pasada a catástrofe de Prestige, ainda máis difícil explicar que a seguridade marítima das nosas costas este centralizada en Madrid. Se mañán hai un SS dun buque, dun petroleiro que siguen pasando por aí, non sei, 12.000, 13.000 todos os anos polo corredor de Fisterra, buques con mercadorías perigosas, pois se hai algún SOS diante das nosas costas, non sabemos se a reacción, obviamente non ia ser a mesma, habería antes un gabinete de crisis, habería antes tal, pero tampouco temos claro que se pusieran todos os instrumentos, eso de seguridade marítima, de protección litoral, de abordar a catástrofe no primeiro momento e tal, as necesarias para unha situación similar. Nunca máis tivo que exercer a acusación popular nas instruccións abertas para determinar responsabilidades no Prestige. Creouse unha comisión xurídica que foi estudiando o tema, que se alongou moitísimo no tema todo, o proceso alongouse moito no tempo, e que concluiu de maneira moi insatisfactoria para nós, porque ao final a culpa é sempre o maquinista, é dicir, neste caso, o capitán do barco. Non se determinaron responsabilidades ao nivel que pensaban nunca máis que se debían determinar nese proceso xurídico. Cando habería máis responsabilidades na primeira parte, que os responsables de que houvese ese accidente marítimo, de que ese barco que non estaba en condicións, un buque cargado con 77.000 toneladas de fuel, pois estivese circulando frente a unhas costas habitadas, cun ecosistema riquísimo, a xente viva do mar. Aí hai unha primeira responsabilidade, que ten que ver ca casa armadora, etcétera, etcétera. Ese é un primeiro nivel de responsabilidade, pero para nós había un segundo nivel de responsabilidade que fai que ese accidente marítimo se transforme nunha catástrofe porque é incapaz de actuar en consecuencia, é dicir, de poñer as solucións que requería o momento, de actuar desde un plan de contingencias que contemplase que facer desde o minuto cero, desde o minuto da catástrofe, do accidente, que facer para minimizala. Eu creo que non houve intención ninguna de que houvese realmente xustiza. E creo que un dos elementos, a parte dunha sentenza, creo que moi pobre, incluso argumentalmente moi pobre, foi que se alongase tanto no tempo e que non houvese interese en ir máis alá, en ir máis ao fondo, en que fose unha sentencia exemplarizante. Aprendizaxes que temos, que como cidadáns e cidadás temos que estar alerta. Temos que estar alerta e temos que ser vigilantes das actuacións dos gobernos. Creo que se demostrou tamén que somos un país moi vinculado ao mar e que nos dói todo o que se refire ao mar. Eu creo que iso é importante velo. Creo que soubemos darlle como sociedade un valor engadido ao traballo do día a día duns homes e mulleres que en moitos casos hasta se xogan a vida, e é moi importante que a xente estea organizada no día a día en colectivos, asociacións, organizacións,
que teña unha visión das cousas, do que está pasando, do que é este país, do que é a riqueza deste país, o que é preservar todo o que este país ten en positivo e que ao mesmo tempo este alerta e atento a decisións, a actuacións que son lesivas contra os seus intereses. Contra ese sempre hai que alzar a voz, sempre hai nunca máis contra as injusticias, ou debe haber sempre nunca máis contra calquera tipo de injusticia.